Señor Fernández Gil, seriedade ao conselleiro, dicindo que foi ele o que conseguiu que as reválidas non tiveran efectos académicos. Seriedade a súa, señor Fernández Gil, poñendo na nosa boca cousas que non dicimos, ou seriedade a súa, aproveitando a súa quenda para facerlle preguntas á oposición en lugar do goberno, que se supón que é o que tiña que facer. Eso, dende logo, sí que é seriedade. Ben, teño solamente 5 minutos e un milleiro de preguntas necesarias. Hai que priorizar, así que como parece evidente que as preguntas que fixemos antes non lle gustaron e ten moita presa o conselleiro porque non para de mirar o reloxo, isto é un trámite, xa total vos o seu anuncio que xa sabíamos cal era, ou a formación profesional e ten que marchar pitando, se acaso toma nota de algunhas preguntas porque de eso se vai unha comparecencia, vostede fala, nos preguntamos e vostede contesta. Si quere ser serio, a ver se alguna vez temos sorte contesta algunhas cousas que lle preguntamos, porque ata día de hoxe non contestou absolutamente a nada. Por eso, non lle gustaron as preguntas sobre os recortes, non lle gustaron as preguntas sobre os centros no rural, nada sobre a financiación de centros machistas, moi pouco sobre a filosofía, aparte de que lle gusta, pois se lle gusta tanto, devolva aos centros. Se lle gusta tanto, devolva, pode facelo, non o fixo. Esas non lle gustaron, esas preguntas non lle gustaron, pero vamos falar de formación profesional. Falemos de formación profesional porque era o que lle gustaba e era o que viña, perfecto. Esta sabemos que vai ter preparada, entón, como a vai ter preparada, igual temos sorte e nos contesta algo. A vostedes encantales falar do grande éxito da formación profesional, perfecto. Da igual, como dixen antes, que non aporten absolutamente ningún dato, que os pedín antes, recorda? Pedín que trouxera datos acerca da superación de curso na formación profesional básica. Non os trae porque sabe que avergoñan a calquera. E falábamos de guetos, sí, falábamos de guetos. E que en María se inventou o tema de que a formación profesional é un gueto educativo? Non. Resulta que non se inventou en Marea, resulta que temos ido a decenas de centros educativos do país, falamos cos profesores e profesoras de ensino da formación profesional básica. Sabes o que nos din? O que nos din é que consideran un castigo cada vez que teñen que impartir clase na formación básica profesional, que a situación nas aulas de formación básica profesional é insostible, que o único que fan é ter ali apartados os rapaces e rapazas que non conseguiron acabar o graduado niso, e que resultados académicos absolutamente ningún. Por iso falamos de gueto, porque a opción B, a opción a que se apartan as persoas que non son quen de seguir os estándares que vostedes se marcaron. Así que non se inventa nada en Marea. Escoita o profesorado e o profesorado que nos di que é un gran fracaso, unha gran mentira para tapar os datos de fracaso escolar. Pero a vostede gustalles. Parabéns, nós estamos de acordo en que hai que reforzar a formación profesional, eso concedemos, estamos de acordo. O caso é que hai razóns diferentes. Como dixo no seu día o seu xefe Méndez de Vigo, sobraban universitarios. Debe ser por eso que como sobraban universitarios e universitarios, vostedes se esforzaron en recortar a financiación universitaria. Por iso temos 1000 docentes menos na universidade. Podemos falar tamén da caída incesante de I+D+I para as universidades. É posible que todo eso teña que ver con que sobraban universitarios. Pero volvemos a FP. Pode dar alguna información concreta sobre o alumnado que queda sen praza? Alguna estimación sobre cantos alumnos e alumnas o curso vindeiro, que estamos a piques de comezar, van quedar sen praza no ciclo formativo que seleccionaron e ter que ir a outros? Teñen pensado abordar con seriedade un plan integral da formación profesional no territorio que faga que os alumnos teñan grados de formación profesional adecuados ás necesidades do seu territorio e non teñan que desplazarse obrigatoriamente ás cidades? Porque eso sería un plan integral, non unha opción B na que valeirar a todos aqueles alumnos e alumnas que non foron quen de seguir outros sistemas. E pídelle datos reais, non trampas estadísticas, porque me obliga aquí, como fan coas ratios, obliga a explicarlle o coñecido caso dos polos, que estou segura que vostede coñece. Imagínase que estamos vostede e eu comendo 2 polos. É difícil imaginarse, pero podemos facer un esforzo. A estadística diríanos que 2 polos, 2 persoas, un polo para cada un. Pero o que acontecería sería que vostede comería 2 polos e eu ningún. Vostede iría moi satisfeito e eu acabaría tendo fame. Pois fame é a que teñen moitas escolas deste país. Fame de recursos, fame de máis profesorado, fame de recursos adecuados, de non ter aulas ateigadas, porque claro, vostede sabe que en Galicia hai aulas con 35 alumnos e aulas de 6, iso dá unha media de 20, pero señor conselleiro, non é o mesmo, sexa serio, seriedade, esa que lles gusta tanto.
O que parece evidente despois de escoitar as descalificacións varias ou o discurso da oposición é que vostedes queren pasar o tempo para non falar do importante, e o que é o importante é que sobre a mesa temos dous modelos educativos claramente diferenciados, o da elitización con dosis de beneficencia, ese no que se producen reduccións orzamentarias e no que sobran titulados universitarios, e o dos dereitos universais para todos e para todas, mentras vostedes insisten en degradar o público, pero disimulando, adornando todo con un discurso confuso. Nos vamos a seguir defendendo un modelo público de ensino gratuito, universal, laico e feminista para todas. Un ensino que, en definitiva, nos achegue máis a sociedade que necesitamos. Gracias, señora Chao.